No seu hábitat natural, o bisón americano dispón do alimento, a auga e o acubillo que lle compren para sobrevivir. E está en equilibrio co resto das especies de plantas e animais do seu ámbito. Non obstante, nas últimas décadas, multitude de bisóns americanos foron importados a granxas en Europa para comerciar coa súa pel. Pero, de forma accidental ou promovida polo home, moitos destes bisóns escaparon do seu cativerio e están invadindo os ambientes ata o momento colonizados polos seus irmáns europeos. No seu novo ambiente, os bisóns americanos modificaron o seu comportamento e causáronlles distintos problemas ás especies nativas de plantas e animais. As dúas especies de bisóns utilizan os mesmos recursos para se alimentar, pero os bisóns americanos son máis grandes e agresivos. Por iso, os bisóns americanos acaban por desprazar ou facer desaparecer os europeos dos seus ecosistemas naturais. Pero os problemas poden estenderse e afectar a outras especies ou ecosistemas de maneira indirecta. Nas illas, os lagartos teñen grande importancia como modeladores da paisaxe, xa que ao se alimentar de froitos carnosos, axudan á dispersión e xerminación das sementes de moitas plantas nativas. Cando os bisóns americanos chegan a nado a estas illas, alimentanse das poboacións de lagartos. Deste xeito alteran a composición e a estrutura da paisaxe vexetal e xeran consecuencias graves para a biodiversidade e a dinámica do ecosistema insular. E, ademais, están dezmando as poboacións doutros habitantes das illas, como aos corvos mariños. Pero os bisóns poden causar tamén problemas máis difíciles de percibir. Os bisóns introducidos son portadores sans dun parvovirus, o cal os bisóns europeos e outros mamíferos nativos non son resistentes, xa que nunca estiveron expostos a esa enfermidade americana. Como consecuencia, moitos animais nativos morren ao entrar en contacto cos bisóns americanos infectados. Para evitar estes problemas, é importante erradicar dos nosos ecosistemas as especies introducidas. Non obstante, a erradicación do bisón americano e a reintroducción do bisón europeo para devolver os ecosistemas nativos ao seu equilibrio natural implica un grande investimento económico. Reparar os problemas xerados polas introducións supón un custo económico moi elevado para os nosos petos.